Moi boas. Hola. Hola, Borja, que tal? Que tal, que tal? Sí. Sí. Vos escoitadesme ben, a min tamén. Todo perfectamente. Bueno, pois darvos, en primeiro lugar, a benvida ás conversas Orgullo Galego. E, bueno, imagino que xa estades aí ultimando todo, non? Madriña. Semaniña, hoxe, os últimos días, a verdade que foron aí intensos, pero ben. Agora xa todo domingo, imagino que non parar, non? No, claro, bueno, a partir de que empecen a chegar o material, as bandas e tal, isto xa non... Bueno, eu estou deseando que sea venres. Polo menos venres xa estar aí activos. Claro. Os nervios previos son peores que os o mesmo día. Sí. Pois nada, hoxe vamos falar un poquinho, pois eso, sobre a programación, non, deste Rock in Rio, pero tamén un pouco sobre o que o Rock in Rio, o que levades feito ao longo destes anos, un pouco, pois eso, todas as actividades que vai haber, que van máis alá, non, dos concertos de música, un poquinho, pois eso, como adquirir as entradas, etc. Entón, eu sí que me gustaría comezar, pois, para a xente que está tanto no directo como nos está a escoitar xa fora do directo, non? Un poquinho, pois, que é o Rock in Rio? Bueno, o Rock in Rio basicamente é un festival como un dos moitos que hai por Galicia, asociativo, sen ánimo de lucro, feito dende a base por mocidade rianxeira que lle apetecía dar unha alternativa de ocio a vila de Rianxo e aos arredores do Barbanza. E basicamente é iso, é xente de aquí traendo música diferente e traendo música galega a outra xente de aquí, non ten moito máis aquel. Sí, a ver, eu creo que orixinouse un pouco por como somos un pouco en Rianxo, que nos gusta moito a festa como sea. Entón, buscando alternativas para todo, pois, eu creo que surxeu isto, salió como moi boa idea, salió ao mellor de uns cuantos amigos que dixeron, veña, vamos facer algo para nós, máis ben. E ao final, pois a ver, estuvo aí, sí. A ben. Porque levades bastante 13 edicións, 14, non? Máis, esta é a número 16. Sí. Que pasa? Que o Rock in Rio existía antes. O Rock in Rio naceu, non sei en que ano exactamente, pero naceu dentro das festas de Guadalupe, que son como a semana grande de aquí de Rianxo. Son 8 días de festa. E como era moito de verbena, que a nós tamén nos gusta, pero estaban un pouco de todo, como era moito verbena, decidiron facer un día no que houvese unha alternativa de rock para escoitar. Chamaronlle Rianxo Rock e isto leva desde os 90 xa. Que pasa? Que por alá creo que é 2008, se non me equivoco, 2008 decidiron cambiarlle o nome a Rock in Rio, non sei ben por qué, porque aquí leva moita xente antes que a nós, e dende aquela sí que se comezou un pouco a oficializar máis, a chegar a máis xente, a traer bandas un pouco de máis de caché, tamén había máis apoios e máis seguimento por parte do público, entón sí que, bueno, foi camiño ascendente hasta un pouco chegar a onde estamos agora. Claro, para nós xa era habitual que dentro das festas da Guadalupe de aquí, ese día era para o rock, sobre todo a xente da nosa edad, máis mozos. Eu non me recordo un ano de Guadalupe sin que houbera iso, xa. Entón, sí que xa leva moito, sobre todo nos da nosa edad, de recordalos sempre nas festas. Entón, pois, é unha historia. E coa xente que leva aí, bueno, dende o comezo, non sei se eso tedes máis ou menos unha idea de un pouco como mudou, non, ao longo dos anos, se efectivamente ese camiño non foi ascendente, mudou un pouco, pois eso, o tipo de público, etcétera. Sí, ao principio, bueno, é o que comentaba ela, ao final eran un grupo era mocidade de aquí que non lle apetecía ao mellor estar tanto no campo da festa vendo a orquestra como tal, e montaron aí un alternativo de andar por casa e tocaban bandas locais. Nos comezos eran prácticamente só bandas locais ou mellor algunha de Boiro, de Padrón, de Ribeira, pero iso xusto. E sobre todo eran bandas que tamén as conformaban xente que estaba na organización, que era montábanse entre eles unha banda e, bueno, pois hoxe tocamos e chamo aos meus colegas que veñen a tocar tamén. E co paso do tempo, pois, bueno, este ano chamamos a este e
eu teño un contacto dun que coñecín alá e ao final acaba vendo, pois, Dios que te criou e despois aparece, espera que ao mellor e aparece boicot no Rock in Rio e pouco a pouco se foi levando algunhas edicións antes do parón da pandemia que a pandemia sentou mal en xeral para todo o mundo que foron bastante masivas sempre de balde, este é o segundo ano que non é de balde, o primeiro foi 2021, sí, 2021, que non se fixo de balde por temas de controlar a foro, máis que nada. E este ano decidimos romper a baralla un pouco e facer unha cousa que siga tendo a esencia do Rock in Rio e que sexa dende a base, pero un pouco máis grande, un pouquinho máis. E un pouco como vedes, non, a recepción do que xa, pois, eso, de cobrar entrada, non? Porque moitas veces, claro, a xente, pois, sobre todo que primeiro é de balde, logo se ten que pagar algo, moitas veces, pois, custalle ver, non? Ainda que é algo que lógico e necesario, máis para proxectos que están construídos en de abaixo, non? É algo normal, porque ao final estás pagando por, claro, os grupos cobran ou a organización, todo, xa é moitísimo que hai que manter, non? Entón, un pouco como vedes, o sea, como vedes que sentou ese cambio, non? Tamén, quero dicir, si... Como dicilo? Bueno, eso, sí, como sentou ese cambio, non? E logo que, por outra parte, quero dicir, falaremos logo diso, pero son, e máis se comparamos con outros festivais, non? Son as entradas moi asequibles. Sí, a ver, non sei se queres comentar ti, pero... Eu creo que hubo un pouco de todo. Por exemplo, tendo en conta que xa cobramos antes, por exemplo, cando foi un pouco a pandemia, aí eu notei como que non hubo tanta importancia de temos que pagar entrada, tamén obviamente porque non había moito máis eventos, entón era, hai algo onde ir? Pois, bueno, pago, tal. Ahora sí que notamos un pouco, porque dicían, non estábamos acostumbrados a era sempre gratuito, pero non todo o mundo, hai xente que, moita xente que entendía, e tamén que empezamos con precios moi asequibles xa tamén, por exemplo, pensando na xente que sempre veo ao festival que é de todos os anos, para que non notaran moito esa entrada, por exemplo, que estaban a 6 euros máximo ao principio, pois para esa xente que foi fiel, vamos, que non o notaron. Sí, básicamente, a ver, nós sí que houve, non é incomprensión, pero sí dúbidas ou algún que está pasando aquí, o festival que noso de toda a vida de repente cobran. Pero bueno, co paso do tempo, conforme fomos desvelando pois todo o que se ia montar, todas as bandas que iban aparecer, pois a xente xa empezou a entender, espera, que isto é o Rock in Rio, pero sí que están traendo pois 2 días máis de festival, moitísimas máis bandas, é outro animal xa, este bicho é diferente, non é... E ao final a xente comprende tamén que a cultura está ben que sexa gratuita, pero hai momentos nos que a cultura tamén hai que pagar, como se fai para ir ao son do camiño, pois... Claro, ou igual que... Básicamente porque eles estaban acostumbrados, como falamos antes, de que era un festival moi da xente do pueblo para eles. Claro. Entonces eles víano de outra maneira moito máis fuscoñeira, a verdad. Sí, claro. Entón, meterse nun festival máis así, claro que ao principio entendo que dixeran, isto non é de sempre. Claro, agora, no momento no que este o recinto montado e se vexa todo o que vai haber. Concerto, aparte que, claro, son moito máis que concertos, son actividades culturais, hai moito traballo detrás e bueno, é lógico, non? Igual que moitas veces, pois, se ven un artista de fora, pagamos 100 euros, 150, 200, non? Pois, supoño que pagar agora, eso, 18, 50, 19 por un día ou o que sexa, bueno, é algo asequible que, ademais, que estás contribuindo con algo que se construe aquí mesmo, non? É de abaixo. Sí. A ver, nós e varios máis da asociación, non podemos estar todos aquí, oxalá, pero nós basicamente fixamos un festival e pensamos en que nos gustaría a nós tamén como consumidores de festivais. Pois a min cóstame ao mellor que me cobren 70 euros por unha entrada, pero eu comentaba, as primeiras entradas estaban a 5 euros máis gastos de xestión, a partir de aí foi subindo 15, 20, 25, ao final eso non che costa nada por o que van ser 3 días de festival. A min, esos son prezos que eu, cando comecei a ir a festivais, había e agora cada vez queda menos. Claro, sí, totalmente. E un pouco tamén, como vos organizades, quero dicir, a nivel interno, como é a organización
do Rock in Rio, non? Caótica. Como unha das bandas do cartel, caótica. Iba a decir eu, si eso vai con segundas. No, que va, caótica porque ao final aquí é o que te comentaba, é feito por xente que ten outros traballos, aquí ninguén cobra, aquí a xente traballa no seu tempo libre, entón hai quen ten máis tempo, hai quen ten menos tempo e hai que aportar o noso grande area no momento no que poidamos. E nada, temos... E tamén que cada persona vale para unha cousa, a verdade. Sí. Eso sí que tiramos moito de, vale, pois eu só levo a ser isto, ou eu con o ordenador para se me ver. Sí, pois sí. vale, pois ti para iso. Sí que estamos organizados, pois, por exemplo, ela leva máis temas redes sociais, temos outra xente que a parte técnica leva mellor, alguén que tamén tema de tesorería o leva guai, eu métome máis en tema musical, e vamos organizando como podemos, pero todo é en tempos libres que a xente teña fora do seu traballo, fora do seu ir ao gimnasio, ir a ensaiar e non sei que, entón... A ver, as reunións son un pouco... Mira, eu sei isto, por exemplo, o Bernal que leva todos os músicos e todo, din, isto pode tirar. Eu polo menos digo, mira, se eu dis ti que eres o que máis está enterado diso, eu obviamente vou confiar no que di esa xente, como outros noutros ámbitos, por exemplo, sabes? Entón eu, se non sei, obviamente vou opinar, pero vou me fiar deles. Ao final é como se colleres o teu grupo de colegas e montares un... Claro, que as nosas reunións son mellor. As reunións se duran 4 horas non é porque se estea falando de cousas tal 4 horas, é porque a xente empeza aí a darlle a labia e non hai quen pare. Sí, claro. Claro, e un pouco tamén algo que lle preguntaba, non, a xente do Armadiña, porque o Armadiña tamén ten un impacto moi forte ali en Combarro, non, en Poio, e un pouco eso, como é a recepción do proxecto pois en Rianxo, non? Pois durante este ano sí que nos damos de conta de que temos que prácticamente recomezar outra vez. Porque o festival sempre, había xente que hasta pensaba que era organizado polas festas de Guadalupe, que nunca foi nos últimos moitos anos, pero no seu momento sí que era, deixou de selo, pero estaba dentro das festas, e agora nin está organizado, nin está nas festas. E hai xente que pensa que nós somos os que cobramos a cuota da festa, que nós temos a... Entón, sí que este ano nos temos que un pouco sacudir esa conexión, posicionarnos noutra parte. Dar a entender que somos outro evento diferente e nese punto sí que queremos que un pouco pase o festival para recoller os froitos de, vale, Rock in Rio é outra cousa, aporta isto para a vila, fan isto para a vida cultural de Rianxo, fan isto para a vida económica de Rianxo, e tamén agardamos que teña o seu impacto para ben nese aspecto. E, bueno, se ven que este ano xa fixamos varias actividades que creo que tiveron un impacto forte e que tamén deron para entender a xente na dirección un pouco que estábamos tomando, que era diferente a simplemente montar un festival un día. Claro, a ver, nós que xa queríamos que abarcara todo Rianxo e un pouco a toda a xente de Rianxo, ¿no? Porque entendemos tamén que hai xente, por exemplo, que non lle gusta esa música ou tamén intentamos buscar un pouco para todos e tamén o proxecto que tiñamos dos embaixadores cos rapaces, cos colexios de aquí de Rianxo, pois eu creo que sí que foi moi boa idea para a hora de que eses nenos coñezan outra música e outros ámbitos e para que tamén nos vexan de outra forma como que intentamos buscar un pouco a cultura en todos os sentidos en Rianxo, non só un festival, conciertos e punto. Claro. E ademais, bueno, no tocante os grupos en música, tamén outro xeito de achegar outros estilos que igual non son tan mainstream, non? Tamén a xente da vila e de estilos moi diversos, non? Porque eso vemos no cartel, non? Ses a caótico, pois son estilos moi distintos, seguramente para públicos moi diversos, non? Claro. Sí, claro, a ver, ao final, nós, bueno, é un pouco o que dicía, cando se buscou o cartaz, sí que se buscou variedade, a min gusta ir a festivais que haxa variedade, pois pasa no Armadiña, pasa no Tres Roeis, pasa no Millo Verde, pasa en cantidad de festivais. Entón, a mí sí que me gustaba, e a todos en geral, nos gustaba a idea de que houvese variedade. Pero que aparte, a nós o que máis nos tira é facer un festival que sexa maioritariamente galego. A realidade é que se te posa a buscar bandas en galego que poñer no festival, non vas ter problemas para topar, pero cada unha toca o que toca. Entón hai eso, dende SES hasta Dios que te criou, pasando por La Matumbá, con Mondra polo medio,
a cantidad de bandas, estas son as que, algunhas das que trouxamos, pero a cantidad de bandas que nos deixamos no tinteiro que están traendo propostas totalmente innovadoras ou máis antiga usanza ou un xénero ou outro, entón é un pouco reflexar que o noso sentir como xente consumidora de festivais e xente consumidora de cultura e música, que é diversa e que hai que celebrar tamén esa diversidade. E facémolo non só a nivel estilístico, porque tamén, así como non sei canto, pero das agrupacións que están a nivel musical hai, creo que son 25, hai 25 ou 26, e desas 22 son galegas, e en galego. Tamén temos bandas de fora, de Galiza, que tocan nas súas linguas. Por exemplo, Escavidán son de Iruña e cantan en euskera. Auxili son do País Valencià e cantan en valencià. E Alameda do Soula son de Madrid e cantan en español. Entón tamén queremos reflexar un pouco a diversidade que hai na península. Claro, é que aí vemos no cartel, non? Que hai grupos de fora, pero quero dicir, é un festival que destaca, non? A súa columna vertebral é apostar pola lingua e a cultura do país. Eso, non podemos andar con logo que sería de Castelao e despois o 90% dos grupos son de fora, porque e este é un sentir que ten toda a asociación. Este é un Rianxo, somos orgullosos, para ben e para mal, e orgullosos de Rianxo, orgullosos da nosa Ligo e orgullosos tamén das bandas e do traballo que fan aquí. E para que ir pescar a fora, está moi ben traer bandas de fora e queremos que veñan e pretendemos que en anos vindeiros seguir traendo mostras de bandas de fora, de linguas de outras partes da península, pero aquí a columna vertebral é o que diz, ten que ser galega porque cada vez quedan menos festivais realmente que aposten por unha programación eminentemente galega. Entón, claro, e aparte quero dicir que podes e combinar é bo e necesario, non? Pero claro, non é o mismo pois se tes 95% de bandas de fora e un 5% galegas que ter igual pois un 60% de aquí, un 40% de fora, 70%, quero dicir, ao final é un xeito tamén de, pois igual hai xente que ven ver as bandas de fora, non? E grazas a iso, pois vai ver bandas aquí que as pode coñecer e é un xeito pois de achegar tamén a cultura do país, non? E algo tamén moi interesante, non, que podedes contar aí é que tamén, alén destes concertos, tedes un concurso, non, de bandas emerxentes. Sí, eso... Esa foi... Eso foi un pouco locura organizarnos como pudemos, porque eso era para abril. 25 de maio. 25 de maio. Tocounos o peor día que hubo de chuvia, pero chuvia sin parar, pechado a chover, e non se pudo... Fixemos o que pudemos ali, uns par de concertos, pero o concurso en si non se pudo facer. Entón, pois, un pouco para compensalos, é dicir, que non quede así, sin ningún gañador, pero dixamos, mira, pois tocan todos. E así acabamos antes. Este ano, como pasou con prácticamente todo o que fixamos, viñámonos moi arriba, porque era o terceiro concurso de bandas emerxentes que celebramos aquí, os anteriores foran tan só votación online, este ano decidimos facer unhas eliminatorias online e que 5 ou 6 finalistas fixeran un concurso in situ onde se pudese votar e se decidise quen sería a banda que completaría o cartaz. Non se puido votar e dixemos, bueno, pois o máis xusto é que se non puideron tocar, que veñan todas ao festival. Así está, domingo 8 de setembro teremos as 6 bandas finalistas: Amoevo, Pecha Cancela, Conducción Colérica, Zona Cero, Broken Rope e Archivo Adxunto. Todos ali en Rianxo para pechar o Festival Rock in Rio. A ver, eu creo que foi o máis... O mellor que podemos facer, a verdade. Sí, encantado. Ao final, outro día máis de programación. O que sí que teña dúbida, quero dicir, son ese concurso bandas emerxentes, son bandas a zona ou en xeral de todo o país? Pois, normalmente eran máis bandas da zona. A ver, ofreceros algúns de fora de Galicia, pero ao final por H ou por B non podían asistir. Pero sí que... Sí, a ver, da zona hai bastantes, por exemplo, Archivo Adxuntos, se non me equivoco, son de Muros, Condución Colérica son de Muros tamén, Pecha Cancela son de Dodro, despois Zona Cero son de Vigo, Amoevo non Caio, e Broken Rope é de Ferrol. E Broken Rope son de Ferrol. Igual nos estamos equivocando con alguna. Mais ou menos, pero bueno, sí que este ano se expandiu un pouco. Nos anteriores eran máis bandas da zona, pois de Padrón, tal, e este ano sí que se presentaba máis de 25 bandas. Sí, é iso. Entón,
Sí. E tamén un pouco, pois, para entrar xa o que a programación, non? O cartaz deste ano, pois, para xente que non se está a ver, que pois, non o coñece, non? Un pouco, pois, van facer unha presentación así, pois, por enriba, un pouco, pois, que días van ser, que grupos hai, tamén que actividades hai, que iso é interesante, non? Porque eso, a xente que vai a non é só ir a concertos, vai a ver moito máis. Entón, non sei se nos podes explicar eso un pouquiño. Nada, comezaremos o venres, imos facer unha presentación así oficial a mañán con autoridades e xente que colabora co festival, pois Rei Centolo, que son os que diseñaron o merchan, pasando pola Xunta, Diputación da Coruña, e aí vamos presentar un proxecto que fixemos tamén na primavera, que era o que comentaba antes, os embaixadores, que, basicamente gravamos un disco. Gravamos un disco cas escolas, un pequeno EP cas escolas do Concello. Cada escola enviaba pois 50 rapaces ou 30 rapaces e gravaban unha canción cun artista ou cunha artista galega de renome. Pois, por exemplo, o colexio do centro de Rianxo gravou con Pauliña, o instituto foron a Ordes a gravar ca xente de Dios que te criou, SES veu a gravar co Colexio das Ados, que é unha das parroquias de Rianxo, e ca outra parroquia lá arriba en Taragoña gravamos con Xurxo Souto, mítico Xurxo Souto dos Diplomáticos, e gravamos aí un tema original, un poema musicado dun poeta daqui de Rianxo. E fixemos un pequeno EP que tamén lanzaremos videoclips e imos presentar este mesmo venres, un pouco porque se nos retrasou algún prazo tal, pero nós queríamos ter lanzado xa fai moito porque estamos encantados que a rapazada participase, estamos super orgullosos diso, porque creemos que representa a nosa vontade de non só facer uns concertos, sino de ser un elemento clave para a dinamización cultural do Concello. Despois, á tarde, para seguir con este tal, vamos a involucrar a varias asociacións de música tradicional da vila. Río de Anxo. Río de Anxo é un grupo, non é asociación, pero Buxaina, Fogo Fato e Vai de Roda. Con Río de Anxo van facer 4 pasabares simultáneos por puntos do Concello, por algún bar, tal, e pasabares que confluirán todos na entrada do festival. Tenemos aí unha hora e media de música tradicional que tamén é gaiteira, eu fun bailador, entón gustanos a música tradicional. É máis tamén que sea pola vila, que non sea no recinto, sabes? Que a xente vexe aquí, que a xente poida ver. Que anime un pouco tamén toda a vila. Isto é deslocalizado que creemos que é a forma de facer festivais porque hai que chamar a xente para a cultura, pero hai que levarlle a cultura a xente tamén. E por R ou por A ou por xo vamos chegar alá. Ademais que a xente de Rianxo, que habendo todas as asociacións que hai que aproveitar. Creo que son sobre 60 ou 70 participantes, músicos e músicas que só de xente rianxeira para tocar, que é algo que nos gusta, involucrar a xente de aquí. Despois comezaremos cos concertos, que comezarán, non me lembro, 8:15, comeza SES, despois segue Auxili, desde o País Valencià, despois continúa Caótico, desde Áraba, e despois vai a Alameda do Soula. Nos intermedios vai La Duende Neta, a Velliña, a nosa forjalla favorita, e tamén pechará o festival aí cunha pequena sesión para que a xente que queira quedar hasta máis tarde, que non teña problema, que a rave xa montamos nós. E ao día seguinte, nada, comezamos ben cedo pola mañá, ás 12:30 temos a primeira sesión vermú, será na Praza da Martela, tamén un escenario diferente para seguir deslocalizando un pouco todo isto. É aberto, que hai xente preguntando, estas sesións vermú? Si, son abertas, porque tamén a cultura entendemos que hai que pagala, pero non temos problema en facela gratuita por momentos. E serán 2 sesións vermús consecutivas, os bacalouras e Monolius Dop. Despois unha liña de descanso. Despois que a xente vai a comer, dormimos a sesta, porque ás 4 empezamos de volta, temos un evento de freestyle en galego que organiza Ceiba Rimas, que é a primeira asociación que organiza este tipo de eventos para improvisar rap en galego. Bueno, é unha semifinal, non? É un evento clasificatorio. Claro, clasificatorio. Eles van ter a súa gala final o 12 de outubro en Pontevedra e aquí a xente que se anote, que a inscripción é totalmente gratuita,
pode gañar un premio económico e a clasificación directa creo que é para oitavos ou para cuartos, non sei exactamente, pero creo que é para oitavos. Román, se está por aí, que me tira das orellas. E despois xa comezamos con outro evento deslocalizado que é un pasarrúas da Loubán que percorre as rúas de Rianxo tamén para ir levando a xente cara ao recinto. Isto comeza ás 6 e remata tamén a hora do comezo dos concertos no recinto principal. E o segundo día comeza Pauliña, segue Mondra, a continuación La Matumbá, Dios que te criu e pechan a xente de Escabideán cos todos os intermedios amenizados desta volta por Brasica Rapa, a primeira brass band galega formada 100% por mulleres. Xa viñeron antes, aquí son queridas. E nada, dan moitísima caña, van estar ali a pé de rúa para reventarlle as orellas á xente se fai falta, que se espabilen, que non baixen a garda, que a festa segue, e para rematar volverá aí a velliña, a nosa bandeneta, a poñer o broche final ao sábado. Ao día seguinte estamos organizando aí unha proxección audiovisual dun documental precisamente dos Escabideán. Tínhamos pensado facer unha presentación literaria, pero por problemas persoais da escritora non pudemos artellalo para esta volta. Quedamos con pena porque iba a ser unha presentación literaria amenizada con música, con tipo faladoiro. Non puido ser desta volta, pero intentaremos organizar máis cousiñas ao longo do inverno, que o inverno na Galiza é longo e hai moito que facer. Entón faremos esa presentación do documental de Escabideán pola mañá, tamén con faladoiro, amenizado por eles, que van comentar o documental, e despois pasamos directamente á sesión vermú, que non sei a orde, pero se non me equivoco fecha cancela archivo adxunto ou ao revés, e despois seguen Broken Rope, Conducción Colérica, Amoevo e Zona Cero, e aí acaba realmente o Rock in Rio, pero bueno, non acaba a festa porque en Rianxo estamos mal da cabeza. Entón, aí vamos a acender o facho guadalupeiro. Como é ano de Xogos Olímpicos, e nós temos aí unha moi que nos dá moito orgullo a representación de Adrián Mosquera, que está agora nos Xogos Paralímpicos representando a Vila Rianxeira. Vamos facer durante a semana para conectar cas festas da Guadalupe, un pouco levar o facho por todas as parroquias de Rianxo hasta o día do Chupitazo, que comezará a Guadalupe e o pregoneiro vai ser o noso gran querido Adrián Mosquera, porque nós sí que nos queríamos separar da Guadalupe para fazer un evento máis, pero moitos seguimos na Guadalupe, todos celebramos a Guadalupe como a todos. Sempre nos botou unha man enorme desde a Asociación A Moreniña, que son quen organiza a Guadalupe. Pois que hai que poñer un equipo de son, aí están. Que hai que poñer unha carpa, aí están. E feito zafarones no das emerxentes e botando consellos para cuadros eléctricos e por 1000 cousiñas máis durante todos estes anos, e seguirán facendo porque son xente con un corazón enorme. Entón, aí en Rianxo, como se di, para 15 días, que a Guadalupe dura 8, e hai a petición de que dure 15. Este ano vamos a intentar. Entón, empezamos co Rock in Rio na semana antes e seguimos hasta o 20 de setembro con festa no Concello de Barbanza. E ata aí, que non é pouco, E agora que está toda a xente convencidísima, dúas preguntas. A primeira é onde poden comprar as entradas, non? E a segunda é se hai posibilidade de acampada tamén. Sí, o sea, o enlace está nas nosas redes sociais, está o enlace, pero bueno, www.festivalrockinrio.gal é a nosa web, está ali. Se buscade Rock in Rio no Google tampouco vai haber problema. E se non, en Woutic, que é a empresa que nos está botando unha man co tema da venda, porque é un tema peliagudo, en woutic.es tamén están ali as nosas buscades o evento e tamén aparecen ali. Se é a última hora, taquilla. Nós estamos, vai estar aberto a todas horas. A taquilla. Dende que estén os concertos, podes comprar a entrada tamén. En físico non hai problema ningún. E a acampada está ali a canto está? 200 metros ou así, é libre. En queira que veña, non hai problema ningún, non hai restriccións. Que só ves para un día, ves ese día e recolles. Que non pagaches pola acampada, fixaches ben, porque é gratuita. Que só queres ver os concertos en aberto, pois é unha pena porque te vas perder vos concertos no recinto, pero tamén tes a oportunidade de acampar ali. E con baños, con
con duchas e con moi perto do centro da vila, de bares, de sitios para ir da praia, de onde queres, ben localizadiña a acampada. E tamén, por outra parte, non, imaginade, pois a xente que, polo que sexa, non poida asistir, ten xeito de poder colaborar co festival, se sexa, pois eso, con material ou algo semellante. Sí, eso por suposto. Por exemplo, eu agora estou facendo aquí un pouco de spam. Sí, merchan tamén temos. Temos merchandising que foi diseñado polos compañeros e compañeras de Rei Centolo. É increíble, Sí, é verdad. Bonito, é espectacular, está todo nas nosas redes sociais, e a falarnos ao correo ou ás redes sociais, non hai ningún problema, nos reservamos, apartamos, e iso sería xa unha axuda inmensa. Temos eso. Esta camiseta de fútbol é unha edición especial deste ano, hai bastante poucas e sobre todo xa se foron vendendo bastante en prevenda. Temos un par de camisetas máis, temos un suadoiro quentiño para o inverno, e temos chapas, 3 modelos diferentes de chapas, do Rock in Rio, e é iso tamén é unha axuda inmensa para o festival. E así non, nos eventos que fajamos, que veñan despois. Claro, porque nós ao final traballamos todo o ano, temos magostos, samaíns, fin de ano, entroidos, festas na praia, bandas emerxentes, facemos mil cousas, é todo aberto, que a xente ve. Sí, eso era o que vos iba a preguntar, non? Quero dicir que non queda aquí nesta data, non? Sino que tamén facedes actividades todo o ano. No, claro, o sea, tamén, obviamente, precisamos facer festas para nós levar o festival máis alá, pero aparte disso, para que xa o inverno en Galicia é complicado, nunha vila como a nosa, tampouco é que teñamos moitas discotecas nin nada así grande, entón, pois para que tamén quede un pouco a festa en Rianxo, poder facer cando hai eventos así, por exemplo, en Troido, en Rianxo, verdade, que está moi guai, porque ademais poñemos temáticas, facemos bingo musical, que máis, facemos sorteos, facemos concursos de disfraces, pois facemos un pouco de todo, entón aí a xente sí que se anima moito, no fin de ano tamén nos gusta que a xente quede en Rianxo, que non se vai aí a meter nunha discoteca que non colla o coche, que non colla o coche, sabes? Que hai uns anos a xente marchaba un pouco calcada co coche, e agora ven a xente calcada de fora ao fin de ano de Rianxo. Entón temos ali, facemos unha carpiña no campo, ven a xente, facemos as nosas cominolas como se foran as uvas ás 3 da mañá, e a xente queda hasta os churros pola mañá, que se vai sempre a tomar... Chocolate quente, tense feito, cotillón, pinchada durante toda a noite. E cando teñamos posibilidade de facer máis, pois canto máis mellor, a verdad. Temos un par de ideas para este inverno que creo que vamos levar a cabo e van funcionar ben. Pero, bueno, eso, revitalizar un pouco a vida no rural, que hai que pelexala. Bueno, tamén facemos na Guadalupe. Na Guadalupe temos un día que é o día das Guadalupeñas, que son as peñas de Rianxo, que tamén organizamos, facemos xogos por peñas pola mañá, despois arriba subíamos, poñemos DJ para a xente, entón, pois, intentar... Sí, facemos un xantar popular, charanga polas ruas de Rianxo, un grupo xusto despois, así, para o café, e engancha ca noite, e ese día, o día de Guadalupeñas, tamén é culpa nosa, digamos, así. Di por aquí que opinades de Pecha Cancela. Eso sería... Que son increíbles. Locura, Mi madriña. Aparte que foi desde o primeiro momento, porque puxemos unha destas enquisas en Instagram de que grupos che gustaría ver no Rock in Rio, e de repente empezan a chegar Pecha Cancela. Todos en bucle. A xente. Pois non che minto se había 50 persoas pedindo a Pecha Cancela. Bueno, en maio tocaron e flipamos, a verdad, porque ademais son rapaces moi novos. Moi novos, con moitísimo talento. Sí, moi ben. E ademais animaron moitísimo a xente, estaban todos a tope. Entón xa temos ganas de velos outra vez, a verdad. Apaga radio. E tamén, bueno, xa para rematar, non, animar a xente pois a que poida asistir a este festival, non, mercar as entradas, o material, colaborar un pouquiño, está todo nas vosas redes sociais, na vosa página web. Tamén mediante Orgullo Galego poden acceder a todo o que tedes, non? Pero un pouco así como conclusión, non, quería preguntarvos, pois, quero dicir, Rock in Rio eso non é algo máis o que un festival de música, festival popular, como decides vos, non construído dende abaixo, non? É todo no, digamos,
no medio de cada vez máis macrofestivais, moitos máis festivais que moitas veces, bueno, son semellantes entre eles, non? Con os grupos, o estilo, etc. Non? Sen embargo, vos facedes algo radicalmente distinto aos demais que tamén pode ser, non? Algo positivo, un signo identificativo, non? De que sodes distintos a moitos outros. Entón, un pouco eso, como facedes, claro, pois para poder manter en pé algo así, eso no medio de un boom de macrofestivais, que ademais macrofestivais que teñen efectivamente non pois moitísimo apoio mediático e institucional cada ano, non? Pois un pouco sobrevivindo como podemos, tirando da xente que pensa un poquinho tamén como a nós, que hai moita xente que tamén, por exemplo, de nós de ir aos festis que conocemos, moita xente deses festis, e de repente digo, mi mãe, que isto convirteuse algo que antes non pensaría que sería así, sabes? Claro. Entón, un pouco intentar cambiar eso, intentar facer un pouco algo diferente, e desa xente que é como a nós, que os conocemos, que nos dá moita pena moitos festis, aos que íbamos a mellor hora, en plan, desapareceron. Entón, intentamos tamén axudar entre nós, entre festis como os nosos, tirar un pouco de eso. E despois que contamos con moitos apoios, porque isto é imposible facelo sin apoios. O primeiro, o máis obvio, é a xente que marca a entrada e que apoia o festival, vindo ao festival, tanto este ano como os anos que foi gratuito, a xente que comprou o merchan, a xente que veu a dar tío, festivalón, mola que flipas. Vale, eso axuda, eso é a base, porque se non hai xente no festival non ten sentido montar. E tampouco nos podemos esquecer, bueno, de xente un pouco como a ti que apoia o festival de outras moitas maneiras que os colaboradores e patrocinadores, pois dende a Xunta de Galiza, a Deputación da Coruña, MAU, é un dos nosos apoios este ano, Barcelona ainda non anunciamos, pero tamén se meteron no tarro, o Membrillo Estudio, Bandín Audio, Moreniña, o Concello de Rianxo, Rei Centolo, o 90% dos establecementos de Rianxo. Ao final, isto é un proxecto colectivo e se non arrima o ombro todo o mundo é totalmente imposible. Entón, a toda esa xente aproveito, non sei canta estará por aquí, imagino que da xunta non haberá moitos, pero se hai, gracias, porque toda a xente que está aí patrocinando e colaborando con Rock in Rio e sobre todo asistindo e en redes sociais, malo no cartel. É que son alivio para nós, ver que a que responde, sabes? É que a xente importa, e lle interesa, é en plan, vale, non estamos solos, estamos facendo algo que lle gusta a xente, pois iso é o máis importante, é que nos apoien todo o que poidan, a verdad. Ao final tamén as redes sociais son o apoio. Eu, de feito, outro día sorprendeume, non? Porque unha das publicacións que fixemos contestou a historia, non? Unha persoa que dicía que levaba, que era da zona de Rianxo, levaba casi 60 anos na Argentina e que lle facía, sabe, que lle facía ilusión ver cousas non da súa vila e todo iso. E sempre é curioso, non? Sí, porque o máis interesante. Envíame un mensaje, un pantallazo, que esa forma. Sí. E ao final esquecenos Rianxo como un... É que o apoio que che dá simplemente que queiras facer algo en Rianxo é incrível, porque Rianxo, nós é que somos super chauvinistas para isto, non valemos, porque é que ao final é unha vila na que podes tirar de que aquí naceu Castelao, Manuel Antonio, Rafael Díaz, que hai 400 trillóns de músicos e músicas explicados por aí, que hai pois artistas como Nove Noel, que foi o que nos diseñou o cartaz este ano, que hai poetas, que hai escritores, que hai xente de teatro, xente de música tradicional, que hai xente que simplemente lle gusta consumir a cultura. Claro. Entón, de Rianxo estamos moi orgullosos e tamén é un gran apoio que nos tocase facelo. Sí, a verdade. Pois sí. E a xente que se non está convencida 100% animala tamén, porque tamén poden ir ao festival e aproveitar para comer empanada de berberechos. Sí. Aquí come se moi ben. Claro, aproveitar para comer chovillos de Rianxo. Que pipen as nosas caras e veñan a preguntar onde comelas, porque temos un par de recomendacións que... Sí. Por eso non van pasar fame aquí. A mí a xente sempre que me pregunta, que vou moito a comer a Rianxo, sempre digo, a comer a panada de berberecho con concha,
Claro, que eso é tal, de xouvas, aí, bueno, hai de todo, para comer. Entón tamén é unha boa opción, non? Ver a música e ir de ruta gastronómica pola vila tamén é outra opción, non? Sí, a ver, hai bares e restaurantes aquí moi bons, a verdad. De feito, no verán hai algúns que queres ir. Sí, non hai forma. Claro, entón, mellor, home. Mellor, sí. Nós xa nos quedaremos con eles no inverno. Sí. Pois sí. Nada máis, pola miña parte, deixámolo aquí, como digo, animar a xente a que visitar redes o Rock in Rio e a asistir ao festival. A conversa, sobre todo para a xente que entrou ao final, mañá pola mañá xa estará subida, por se queredes escoitar dende o comezo, e nada, desexarvos moita sorte, parabenizarvos polo traballo, porque ao final isto é tamén traballo, non, de visibilización da lingua, da cultura, etcétera, non? E que o vaya moi ben e que teña moitísimas máis edicións, non? Está, moitísimas grazas, Borja. Imos falando, vémonos no fin de semana. Seguro que sí. Graciñas. Gracias. Apertas, chao.